cando eu digo PP de BNG Plus, e cando ves as axencias, sí, moi de la gallejidá parecen. O tema lingüístico, porque o PP da Xunta tamén fai a política lingüística, non? E levan o tema lingüístico e daquela collen influencers que son dos que defenden o noso. Pero son as políticas lingüísticas do PP, sabes? E cando van redactadas nunha subvención para o radar xa non vexo aos amigos queixarse. Se ve que os que están no radar, cando lles corre para o peto, parecelles ben as políticas lingüísticas de ponlle un adhesivo de en galego, si, e isto xa é promoción do galego, di o PP na Xunta. E os de la gallejidá din, bueno, pois veña, se cobro eu, chamámoslle defensa do galego. Aí entran no xogo de crear unha fantasía de que se fai algo, non? Pola lingua, home, cobraches ti. Mira todo o que fixemos pola túa lingua, si? Que non che vou dicir por onde debe estar pasando para levar do radar, pero bueno, eso xa sería falar mal.